Dende esta plataforma veciñal, Mina Touro, Pino Non, queremos que se cumplan todas as leis que nos amparan e exiximos 1. O Consello da Xunta de Galicia e o seu presidente, as Consellerías do Mar, Medio Rural, a de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, a de Cultura e Ordenación Universitaria e a de Economía, Emprego e Industria, a emisión de informes negativos do proxecto en base a todas as afectacións que o proxecto implica e que acaban cos nosos medios de vida, a nosa saúde e son un atentado ao medio ambiente e á biodiversidade da zona e máis alá. A Xunta de Galicia, que se promova unha completa restauración dos terreos da antiga explotación mineira de Touro, eliminando os focos de contaminación de metais pesados e drenaxe ácida.